Aquí nos tergún. Sí. Colles aquel pimento, entra por ali, pasa. Aquí vai a muller coller agora uns pimentos para a noite. E vou levar uns pimentos. Estas daqui que está tirada. Estes son pequenos. Esta daqui que está tirada. Ai, sí. Collemos ali algo. Pero agora faise vello. Esta hora xa hai que arrincar todo. Aquí hai nabos que labrei, que era onde tiña as patacas. Que non son noces. E esas son nogales, son nogueiras, panoces. Están moi guapas, ten moitas este año. Sí, ó. Aquele é o galleiro de uvas. Ya que elas son as uvas, o galleiro de uvas. E isto sin química, non? Dime. Digo que isto non vai con... Isto vai todo sin química, ou... Sí, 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 no, aquí química non, que va, nada de eso. Nos a fruta non lle damos. No, a fruta non, aquí non botamos nada de química. Aquí teño un pomar que está moi chulo, Ten unha carga que baixa ao suelo aquí. Como? Ten unha carga que baixa ao suelo, fíjate. Deixa ali co colla a cámara. Mira para aquí como está, Pero é mazás, Digo, temos que ir a apañalas, Isto é monda, mira para aquí. Baixa ao suelo, fíjate. Está doblado. Sí, hombre. Pois tedes que empezar a darlles uso ás mazás estas, porque... Sí, estas agora... Madre, mira. Hasta agora non che pasaban, Que eu xa mirei onde estes días non pasaban, para maduras non pasaban aínda, non? Pero agora si vamos collelas e botámonos en caixas. Lá temos fruta casi todo o inverno. Sí, hombre. Que fruta tedes aquí? Aquí temos a goldi e a reineta. Hai varias, depois hai outras, as verdiñas, lhes chamamos nós. Hai outras moi rojas, teños ali na aira, xa as veremos. Daquel está precioso tamén. Esta é boa terra, non, para a fruta? Sí, hombre, isto é bueno, isto é moi caliente. A fruta quere calentura. Sí. Se leva bundas. Sí, no, aquí hai fruta, sí. Está o alucheo delas. Está bueno, claro. Esta fruta é... Digo, así para... Habitualmente, que cenades? Pois, atrás do que comemos, Home, de postre, é postre, mazás, Home, pavés. se queremos comer unha fruta polo día nai, nos quita, non sabe? Claro que comemos, mas que... Pero atrás da comida, pois, collemos unha caixa de mazás, bueno, pois, comese cesto. É como esta. Bueno, pois casi que é verdad, Dime, verdad. Sí, hombre. Plantáchelo, ti? Plantei no eu, Sí. De Truguera, unha cariña de pomar así, que me deron o meu xenro na Coruña, e puxen aí lo ves. Precioso, Eu traigo todo ali que ele ten unha guarda de fruta. Traigo ali os enxertos e sen enxertar. Enxertos, e xa che enxerei todo, porque teño enxertado ali na outra horta. Xa verán que teño enxertado ali. Bueno, todo, está todo pola miña mão. Ese mismo de arriba enxertei no eu tamén. Ese é a golde. Pero este año colleu menos. Ali hai unha pequenucha que aquela é brava, vai brava. Que ten que ter así un bon tempo aquí? Que é o que lle dá esta terra, o clima? Que é o que lle dá ás plantas, a fruta? Bueno, o terreno é moi bon, o terreno é bueno. E despois isto é moi caliente, moi soleado. O que peligra moito isto ainda corre ben para arriba, ainda está un pouco en alto, e as xeadas, sí, a fruta que vende cedo, ven unha xeada, apaña, xa se queda para aquel ano, xa non hai. Pero este año veu moi bon inverno, e non viñeron xeadas case nada. Entonces, pois, hai fruta a montón. Sí, hombre, non mira para aquí como está isto. Non é bon que se adelanten as cousas, verdad?
Bueno, en certos casos, claro que non. Porque se a fruta ven máis tarde, non peligra. Non peligra haber unha xeada que a colla. Pero eso tamén pasa aquí porque a Fonsagrada, o clima aquí é... Ai, claro, Igual que o home, aquí, claro, en é inverno. frío, é moi frío. Este pueblo ainda é moi soleado, ben ves que sale o sol aí, e dache todo el día casi. Ahora Fonsagrada non hai que compararlo, non hai que comparar isto con Fonsagrada e Fonsagrada con isto. Fonsagrada é un sitio moi frío, Fonsagrada. Hombre, está moi alto. Pasa de 1000 metros arriba, 1000 cego, anda aí. Claro. E aquí no. Ahora aquí non, aquí está a pouco, aquí está, non sei, está o río abaixo, ese é o río xa ese. E vai un río bastante grande. Vides os dous, así habitualmente, cando vides coller fruta? Sí, é como cuadra, pois vimos casi os dous. Outras veces viña eu solo. Bueno, é como cuadra, eso, depende, pero sí. Mas ben os dous, claro, porque máis fan 4 maus que 2. Creo que estou facendo os meus labores na casina. Isto ten que tamén facer a comida e algo de limpeza por aí, pois tamén lle chega o dela, claro. E usted axúdalle? Eu moi casero non son, Eso xa o digo por diante. Moi casero non son, non. Eu gustame máis afora. A ver, veña usted aquí, dígame eso. Axúdalle algo na casa, a ver, como é? Axúdame pouco. A mañá levántase, Está moi queixosa, sale por aí, vouche para tal sitio. Vouche para a leira ou vou aos estrumes que ten colleito aí adiante. E marcha, eu quedo ben sola, porque eu... por ali o que me parece, ala. Hombre, claro. Como ande o burrín para diante, xa está. Anda todo ben, verdad? Claro. Ai, Mirki. José, Dime, e que tal se vive aquí? aquí vives bien. Ui, como reis. Bueno, hombre, aquí vives, sí. Sí, hombre, habendo salud, aquí estáse ben. Sí, Estando xuntos? Estando xuntos, pois mellor. Aquí habendo salud, pois vívese ben, hombre. Sí, hombre. É un pueblo moi tranquilo. Isto aquí, Non hai ruído. ti sabes, non hai ruido de coches, non hai ruido de outras cousas. É un aquí pueblo moi non hai tranquilo. maquinarias, non hai... Bueno, aquí estáse ben, hombre. Vai, con tranquilidade, vai. Para nós, pos viejos, é mellor. Porque eu vou, por exemplo, algúns días aí para a Coruña, veño mareado dali, xa estou rabiando para marcharme. Porque ali coches para un lado, coches para outro, aquilo que rumba aquela máquina, cala, hombre. Rañen os fillos con el, porque ven para casa, eu quedo ali. Esta quedase máis Eu aquela. quedo ali. Esta naille máis aquela. Eu non, eu estou aquí moi tranquilín, moi tranquilo. E por que lle vai máis aquedo? Pois, porque ali dan unha comidiña preparadiña, e todo, vou pasear cando quero. Home, claro. E aquí se quero comela teño que facela. E así. Pero bueno, polo menos a apañar, a axúdalle José. Sí, este dobrégase ben. Ai, xa sobra, Sobre que? barrigova, xa sobra barriga, Que vai me faz. Oi, ninín, eu non sabía que había isto Home, aquí. sí, hai que vir a apañar isto. Uf. Estou a vergüenza de isto. Ala, deixa estar. Toma, levas. Levas, ninín. Vaya. José, Sí, isto todo trabállalo tú solo? sí, hombre, sí. Aí leverei patacas, aí. Eso sí Ese que cacho non lle tuvo de patacas. Castello xa na casa non empanadas. E ese cacho tamén tuvo de patacas. E saquei todo. Veu un día un xanro a axudarme solamente. Pero como repartes o tempo? Hai que ir dando. Esta hora quero arrincar todo para poñer aquí pano que ven patacas. Ben xa mañá, Isto hai que arrincar. aí hasta polas 12 Sí. do día. No, despois eu veño un para pedazo, eu non casa. estou todo o día zumbando, non podo, E veño 2 horas, máis ou menos, e despois xa paro. Non me apuro, non podo tampouco, claro.
Pois, Pois, olha lá, se querem eles. isso está bem também. Está, ó. Sube. Não, já te veio desde aqui. Tu já vas caçar, agora já vas. Lino, vem para cá. Ai, claro. Deixa, mulher. Cuando venga a guerra, fue voluntar a guerra. Bueno. Cerraremos, não? Quando volvamos depois, ainda podemos ir por aquele lado, que vai já a pista hasta ali. Pois E já vimos por aqui. Olá! Pasando o tempo, Hey, estou pasando tempo, sim. facendo algo por aquí. Claro. Eu vou ter que levar uma. Ah, vai. Olha que vos vou dar água. Ai, Sí, sí. Temos pasado moitas tardes aquí. E conversando, lendo por aí algo nun libro, que hai libros aquí dentro. E, bueno, pasando o tempo así. Porque nos agora, claro, as discotecas non vamos. Somos moi maiores para ir ás discotecas. Non como a xente nova, pois, ouvir a noite, bota así. Pero nos estamos por aquí, pasámoslo así. Así como vamos podendo. Ben. Que é o máis malo que vos podría pasar? Hombre, pois eu non teño, non sei, non teño moito que dicir a eso, por exemplo. Bueno, cousas malas. Algo que se lle teña medo. Non, pois non, eu cousas malas, pois case non che teño que dicir a eso. Non hai problema, non. Non teño problema por aí, gracias a Dios. Sempre pasamos bastante ben. Non hai. Bueno, Emérita, que me dice? pois eu digo, tamén que pasamos ben, en cuanto que eso, home, ven momentos que escuadra regañamos algo. Bueno, Pero porque ten eso la xa é de culpa, todo o mundo. ten la culpa sempre, ves? Ai, eso dítele Quen ten a culpa, Emérita? quen che parece casera. Pero ben, non? Home, xa, sí, despois, dali un pouco xa pasou todo, eso nada, eso é todo. E como fai para que se pase rápido as cousas? Bueno, Eu non lle falo, pois fala ele cando queira. hai que o xeno pisalo, hai que, bueno, hai que ser como hai que ser, xa está. Porque estar enfadados non dá resultado ningún, iso é unha tontería. Que ten algo xente, por exemplo, que está aí tempos e meses e o mellor anos, non, tontería, non. Eu ca muller, é outra persona, bueno, se me o merece, pois eu teño o meu xenio, claro. Claro, pero non, ca muller non, bueno. Como vos conecestes? A ver, vasmo contar? Hombre, si, conocémonos aquí. Estivo cas ovellas. Aquí, non, que as ovellas eu daquela Ou que cas te conocí, cabras. xa non iba daquela. pois viña Xa pa miña casa pola vila. Xa era un chavalón. Iba a casa dela pola vila, porque esta foi desa casa de aí. Estaba cerquilla, verdad? Sí, foi desa casa de aí. Non debía ser muller e a cuñada desta. Bueno, pois estaba por aquí, había pola vila, eu como tocaba gaita, pois, despois sempre, nos quedábamos algo para falarnos as cousas, claro. Desde Facíanse pola vila sei adiante na capilla. E adiante na capilla facíanse Había bailes. os sábados e os domingos. Facíanse bailes, sí. Antes, como unha festa. Como era el cando era gaiteiro novo, Emérita? Era moi guapo. Tiña un pelo máis enduladito. Muchas gracias,
A ver, dígame algo que recorde dela, así, cando chegaba. Algo que se lle veña á cabeza que recorde. Eu, Sí. eu que che vou dicir, Nini. Un recordo que se acorde cando era mozo. Cando era... Marchabas pola vila a tocar afora e eu quedaba enfadada. Pues no podía ser. Había que ganar el dinero. Ah, sí. Claro. Pero bueno, despois, iso outro día, pois xa era para volver a estar xuntos. Había que pensar eso, xa estaba. Ahora as parellas non duran como vos. Ai, non. Eu non sei. Casi, Como que non algo sabe? veise, pero... Veise moitas que se separan, eso. Sí, bueno, veía xa o daquela, bueno, a cambio dos anos. Por que credes que se separan ahora? Están xuntos e ao ano sepáranse. Porque, Que non sabe, Nini. Eu non sei, eu para min é algo de vicio que hai na xente. Parecemo, Aquela había menos vicio na xente, a xente estaba moito máis aplomada. Agora a xente, pois, loquease moito máis e anda máis ao vicio. A xente, ao mellor, pensa de cambiar de compañía, digo eu, porque lle parecerá mellor aquela ou aquela parece mellor aquela, non sabe, porque iso depende dun e depende da outra parte. Depende dos dous. Non é dun solo, por exemplo. E así é a cousa, claro. José, que ten vivir xuntos sempre? Dicir que é o que ten, así estar sempre xuntos. Bueno, pareceme ben, eu iso digo, ben, o matrimonio, se leva ben, pois, sempre é bonito estar xuntos, sempre. Sí, iso pareceme ben, moi ben, sí, hombre. Porque, por iso hai separacións agora, porque claro, se non se levan ben, ou perden aquela cousa que é a amistad, que é o gusto do matrimonio, pois por iso, algúns sepáranse, claro, chegan a eso. Outros, de momento, pois, gracias a Dios, estamos bien, como sempre. Respetámonos, o matrimonio, e é unha cousa, creo que é unha cousa honrada. Ainda eu, pouco mellor o vexo, ou pouco máis o vexo, é polos fillos, ves? Porque os fillos sinten moitas cousas, porque pérdese, eu, para min, pérdese honradez, pareceme, Sí, pareceme, é perder honra, eu, para min, polo menos, para min digo eso. Ahora, Que é perder a honra? hombre, pois perder a honra e perder, pois é apartarse, desapartarse, o matrimonio. Eu, para mí, é unha cousa fea. O matrimonio, apartarse, pois é unha cousa fea. Porque, cando se casaron, queríanse. Só hai que pensar eso. Porque o que se vai casar, se non lle gusta a compañía, eu creo que non se casa. Eu, se non me gustara a compañía, non me casaba daquela. Digo así eso, eu sinto así, por exemplo, eso. Pero, de todas formas, o gaiteiro era o gaiteiro, cando iba ás festas. Tú eres moi correcto, José, pero hai que falar de todo tamén. Bueno, eu creo que digo todo ben, Bueno, a ver, dime como bicha a primeira vez que bicha Mérita, acórdala. Sí, hombre, sí. Parece unha chavaliña, era moi nova, porque era unha máis nova que había ainda. Era guapiña, a nena gustaba, era unha chavaliña. Ai, Dios mío. Sí, empezaríamos a noviar non sei, la tiría 16 anos, eu tiría 17. Bueno, pues, claro, foi así. Estou mi muller, eu tuve máis novias, non tivo por que negarcho. Non sabe. Eu tuve novias por aí en varios pueblos que eu iba a tocar, casi cada pueblo tiña unha novia. Pero ao cabo, por onde tiraba, era emérita, Por eso, cando iba a tocar, non che facía gracia o Emérita. Pero a veces quedaba contenta, a divertirme cos máis. A divertirme por aí cos máis, logo. Ou sendo gaiteiro ligabas, José? Bueno, algo había, algo, non se pode negar as cousas. É verdad, é sempre verdad. Home, algunhas veces se cuadra... Tiña novias, claro que tiña, hombre. Para que fose a divertilos, pois... Querían, eso, pero a mellor a saber. Sei que me querían, iso sei non ben. Sí, sei non ben. Pero, bueno, non foi así, tá.
Bueno, pois... Mereceu a pena. Pois é verdad, claro que sí. Claro. Bueno. Xa estamos. Sí, todos nos Cando contamos. En cada pueblo tiña unha, Ai, que chibón. Cando vexan os Ali nosos naquel deli tiña fillos... dúas, eu traí tal, outra aquí tal. Pois iso hai que dicilo a Cando cara. vexan os nosos fillos a eso, Sí. a dicir, eranche ben burriños contarles tú. Sí. Bueno, pero hai que dicir mujeres, eso non está mal, está, por ejemplo. Vaya, está tan... Tiñas unha en cada pueblo. Normal, claro. É moi gorda, verdad? Despois de casado xa non. Despois de casado hai que formar... Ai, no, despois eu fui formal sempre. Ai, pois me crelo, Sí, hombre. Pero, Fomos a Suiza, Sí. fomos os dous. sí, hombre. Eu fui a moitos lados, eu fui tocar a Madrid. Estábamos tocar ali en un estudio con cos chavales da Fonsagrada. E pasáramos moi ben ali, tocáramos ali. Había gente así, estaba ali grabando todo. Ali sí que poñen esos pelos algo de punta para tocar ali. Así de gente mirando, todo calladito. Siempre. Claro, non haber festas e iso por aquí. Sí, xa se Claro, perde. acábase xa se perde todo. Eu seguín tocando, pois sí, bueno. Salí moito eu ás festas, sí. Pero agora, pois, tamén hai que ir parando, porque os anos, hai hai moitos anos. Anda, que te quitan a gaita. Nada, non pasa nada. Non pasa nada. No, Se che quitan a gaita, che dicen que non podes volver tocar. pois tiña que parar. Pero ao contrario, o médico díceme sempre, tú toca o que poidas, porque traballas e o aire, sale aire, é todo bueno. É todo bueno para a salud, por exemplo. Aquilo todo dali que Cual, ó? aquilo. Aquilo son pueblos que hai por adiante. E hai lamas de Moreira, aí, veixe, desde a... Ese enfrentillo, ese é Coto de Lamas. Sí, pero ali, Pois para lá, lamas de Moreira. Vila Maior de Arroxo. Vamos por aí. Nos imos por aí. Que me dicías, José? Que non había un pueblo no que non tocaras. Aquí na rodeada non hai un, que non tocar. Sí, hombre, e iso non é unha vez nin dúas, que sabe, moitas veces. Sí, hombre, Vale, Antes había que a facer a soprar festa. algo se quere. non, por adiante. Sí, porque a costa quita che o viento. Estes pueblos barreneiros, mira, naquele pueblo de lá, tiño tocado eu anos. De cada 15 días, axustábame para o brao entero. De cada 15 días ali, de cada 15 días ali. Ali había un señor que tiña un barín ali, tiña unha cantinella, e ali corría xente, mira, había cada baile, había cada baile que era unha maravilla. Vaya, xuntábase muchísima xente. Bueno, a que vai agora, por exemplo, as discotecas, as que vai ás discotecas e vai por aí aos sitios paces, pois estaba aí, estaba daquela, nas polovilas que se facía, que non había o que hai agora, claro. Pero agora non hai nada deso, que vai, nada. Non hai nada deso, non. Perdeuse. Perdeuse, sí, claro. Bueno, pues ahora outro pouco, non? Ande tira ali un copo, vai a festa.
E tú non cansas? Que tal? Bien, vos, pues ben. Genial. Escoita, dime unha cousa. Para ti, o tocar a gaita na tua vida, que significou? Que che aportou? Que... Para eso que me dices preguntas, a mí, a gaita para mí foi sempre casi un orgullo meu. Tocar, saber tocar. Gustoume moito sempre tocar a gaita. Bueno, non son o gaiteiro mellor que eso, pero son pasables. Non quero te podo dicir que eu sou o mellor, non? Que hai gaiteiros que tocan pois, moito mellor que a mí, claro. Pero bueno, estou conforme con isto que fago, pois eu estou conforme, estou contento. Queres a gaita? Sí, lle quero, sí, sí, hombre. Oiche, cando che digo que lle queres máis a gaita que a muller, Tanto non, Sí. Tanto non. Ai, non. Emérita, mira o que che dice, Sí. Eso non é normal nun gaiteiro, Os gaiteiros son... Sí. De momentiño, vamos al sol. Bueno, vamos outro pouquillo, non? José, cantas veces non terás tocado por estes camiños, por esta zona? Sí, hombre, moitos. Queres este sitio? Muchísimas, sí, hombre, sí. Sí, bueno, isto foi feito de novo, por exemplo, esta pista foi feita e non estaba feita hai anos. Hai poucos anos que se fixo. Vemos el adiante que tens que facer. É repito. Hase volver, por non Cambiou dire. moito esta zona? Sí, hombre, claro que cambiou, sí, sí, sí. En que? Bueno, porque xa unha cousa é a pista que está moi ben a pista un pueblo, que antes había un camín e andábase mal, os coches andaban mal. Camiois, por exemplo, coches grandes non viñan, un cocheiro pequeno. Agora, pois, venche camiois que traen as cousas e vale moito ter unha pista nun pueblo, se non vale para nada. E vexo que sí, vexo moi mellorado todo, sí, hombre. Solo na xente, non, porque xente, claro, aquí non hai fabricación, non hai fábricas, non hai traballo, entón a xente escapa onde hai. A xente está toda na capital, está todo onde hai traballo, porque se non se traballa non se pode vivir, non se vive, non hai dinero. E aquí de que se traballaba? Aquí antes había que amañarse co que se traballaba, non había, por eso non había dinero, non había un peso, non había. Agora hai as pagas, vívese mellor, hombre. Sí. E salíase máis do pueblo, sálese máis agora que antes? Agora un gaiteiro pode escoitar a máis gaiteiros como é? Pois xa casi non. Non porque como agora aquí se fai unha festa, pois xa che traen unha orquesta. Sempre hai algún gaiteiro, bueno, pero xa menos. Antes sí, a rabaños, gaiteiros, así. Agora menos, non é algo, pero agora pois nas festas venche unha orquesta, ou venche acordeonistas, ou con sus baterías, está todo xa máis formado, claro. Porque un gaiteiro só é pouco, hombre.
gaiteiro solo é moi pouquinha cousa. Notas diferencia entre os gaiteiros de ahora e os de antes? Sí, hombre. Eu noto diferencia, claro. Como non vou notar? Claro que sí. Hai cousas que dicilas. Porque eu non podo poñerme... Eu vou dicir isto, eu non podo ir a tocar con... Por exemplo, con Pablo, e Pablo dice que sí, que tal, pero... El dice eso, pero eu digo outra cousa, porque eu non toco tan ben como Pablo, non pode ser. Nin como Vieito, nin como Juanjo, nin... Hai gaiteiros moi como Susana, hai gaiteiros moi claro que moi bons, claro. Despois o resto, non, eu no resto non me dá medo. Nin esos tampouco, por exemplo, pero, bueno. Non lle tes medo a ningún gaiteiro? Ai, bueno, non, eso hai que deixalo. É verdade, home, é verdade. Tes medo a algún gaiteiro ou non? Casi non, Se teño a gaita ben, me pone gracia, eu a gaita doulle algo. Doulle algo, bueno. Hola, buenas tardes. Hola, Gabito. Para algo, para un pouco. Estamos de... Para algo. É porque Chegou tarde, xa vas tarde. Entón- Dei que ás 9 hai tempo. pero teño máis que facer que eso. Bueno. Eu non sei se quer masar contigo, a miña jefa, che. Ai, eu me... Marchamos logo, vámonos. Vamos. A ver, salada. Anda cerca, non sei. Mañá vemos, le tocamos ali unha peza, por ali de paseo. Sí, vemos lá mañá.
Como aprendeu a tocar a gaita? Bueno, pois a gaita... Aprendí a tocar de un chavalín, era moi chavalín eu. Empecé a tocar de 7 anos, con pipas de castañeiro. Facíamos pipas de castañeiro, os chavales, cando íbamos cas ovellas, e facíamos pipas de castañeiro, e fomos aprendendo a tocar así, a tocar. Despois, sabía tocar algo xa as pipas de castañeiro. Despois, sí, comprei un punteiro, un punteiro parecido a este, por exemplo. Bueno, despois, xa co punteiro, claro, xa se fai casi todo, porque xa requinta, sube, que as pipas de castañeiro, pois claro, non requintan, non sabe, nin sube onde fai falta. E despois, sí, despois xa sabía tocar algo, pois comprei unha gaita. E así foi indo a cousa esa, de tocar. E onde se atopa máis cómodo para tocar? Bueno, hai sitios que sona mellor a gaita que noutros, sí, eso, hai sitios, mesmo, eu na miña cociña, pois xa encontro moi ben, mellor que na habitación, porque na habitación, non sei se que unha habitación, por exemplo, cerrada, ou está todo cerrado, pode que se come o sonido. Na cociña, pois, sona moi ben a gaita, resona, porque, por exemplo, está azulegado e tal, pois, sona moi ben a gaita aí. Antes dicíame que o aire libre sonaba ben. O aire libre, pois eu creo que sona ben. Para mí que sona ben, sí. É parecido, por exemplo, a cociña, ou eso, non haberá moita diferencia. E cando toca a gaita, en que pensa? Que se che ven a cabeza cando tocas? Oixes, tú pensarás que, ao mellor, vou pensando na peza. Pois casi non, porque eu sáleme daqui xa, isto xa sale, paz, sáleme, porque tú sabes letra, pero eu toco todo de oído. Eu non sei música ninguna. Nada. A mí sáleme sáleme así, xa, paz, para tocar, e sáleme todo así, como toco, sea ben ou sea mal. Claro. Pero improvisas moito nas cancións, me dá a impresión. Bueno, así, eu estou aí, mirando como toco, casi máis ben. Cando teño un fallo, ben non sei, claro. Pero non me fai falta levar ir pensando, non, a mí sáleme todo xa, tocado xa. Sáleme, tocado, hai que tocalo, pero sáleme fácil. Sáleme facilísimo, Dime unha cousa. E dime de verdade. Sí, hombre. Hai aquí arredondo outro gaiteiro como a ti, por aquí. Hombre, eso é algo... Claro, iso son todos, hombre. Non, que a tua técnica, a tua... Eu toco como outros, máis ou menos, va. Non quero tampouco pasarme aí, non, cada un toca aquilo que sabe, o que aprendeu, Eu non son mellor que a naide, non, eu son como os demais. Son todos os gaiteiros distintos? Sí, hombre. Hai diferencia, hombre, hai. Falando a cousa de verdad, pois, hai diferencia tocando, non? Sí, hai moita diferencia, hombre. Non tocan todos os gaiteiros igual, claro que non. Pero, A ti como che gusta? hombre, gustame que toquen ben, No, pero ti Verdade, como che gusta tocar? Eu gustame tocar así como toco eu, as pezas moi picadas. Chamámosle tocar a golpe, eso. E non sabes, que fago isto aí, pa. Eso a tocar a golpe, eu chegaba antes tocar a golpe. Outros dicen picar as pezas, non sei. Eso era tocar a golpe. Eso é o culino dun gaiteiro que había no Vilar da Cuiña, que tocaba o que quería, tocaba así, pa. Que tocaba Deus, e cantaba. É que aquí había aquí sempre se tocou así, pechao e moi picado, non? Sí, porque eso ven de herencia, iso, ven de herencia, ven de saber, unha sabiduría que hai aí, por exemplo, que che diga eu. Oíu se gaiteiros, isto viña de todo, de tocar así, viña dun tal Andeu, que se chamaba Andeu. Ese Andeu era o gaiteiro como mellor, seguramente en España. Ganou premios en Madrid, en Barcelona, bueno, sí, hombre. Aquel home sí que tocaba. E este do Vilar da Cuiña viña atrás de Andeu. E foi o que lhe pisquei eu eso, este do Vilar da Cuiña. Sí, hombre, mas eu vou a Buenos Aires tamén. E cando tocaba cazaba, non? Ai, como se digo, Era un chamello eu, e tocaba ele naquele pueblo, que aí ali daqueles pinos, ali está o pueblo Estoupelo. Estaba ele tocando ali na festa. E eu fui e xa levei a gaita, xa, pero eu non toquei, pero mirei para ele, ben. Que che digo, eu digo a cousa por outra. Mirei para ele e no papel. Ai, gustaba, tocaba o que quería, eu non toco menos lá. Tocar era que ter mucha práctica, eu agora toco menos.
A tocar, sabes, ti seres gaiteiro tamén, pois hai que ter moita práctica, se non hai fallos, se hai fallos a feo. Aí xa, claro. Porque os fallos foi bense máis fácil que algún día. Pois un solista, se tuveras unha batería aí ao teu lado, cambia tamén moito. Hai outro ritmo xa, Si, hombre, xa verás cando ia Pablo, xa verás. Xa verás como salía cousa aí. É importante Hombre, claro, sí, hombre. Importantísimo para mí, ademais. Sí, hombre. Pois Pablo conoce as miñas pezas moi ben. E está a tocar comigo, porque eu toquei moito en Santiago, hombre. Levoume a tocar a Santiago moitas veces. Vamos a todos. Que lle dá a batería unha peza? Como? Que lle dá a percusión? Por que dices que é importantísimo? Que lle dá? Eu non sei, mira, que che vou dicir. Eu collo outro ritmo case. Pero un ritmo bonito. Porque, claro, de un que sabe tocar como Pablo, a caixa, pois xa tocas con moito menos afán, non sabes? Porque hai un acompañamiento, hai unha xuntanza de caixa e gaita, entonces tocando, pois, levando o ritmo, aí está a cousa, é un ritmo, que hai un ritmo diferente a tocar un solo, porque se toca un solo, pois leva outro ritmo máis despacio, máis... Eu vexo así, por exemplo, eu vexo así, e creo que é verdade, Si, tocando a gaixa ou a batería, eso cambia de case de todo eso. Hai outro ritmo, máis bonito, para min, máis bonito. Eu solista é pouca cousa, claro. Ti estás contento con a túa forma ahora de tocar a gaita, digo, despois de toda a vida? Sí, eu estou contento, sí. Eu sei que non toco da forma que ten Pablo, nin Bieito, nin todos esos por aí, que son moi bons gaiteiros. Susana tira a tocar aquí aínda, Susana, que foi daqui, a tira a tocar, porque hai moitos gaiteiros daqui. Pero eu gustame a miña forma de tocar, sí. Eu cando me voy a tocar, é feo que o diga. Pero a xente mira algo. E de onde están a tocar a Asturias. Había gaiteiros aí bastante buenos gaiteiros, a ver, toquei despois. Pero tuve a gran suerte, xexo, que tocaron os rapaces de Vigo, comigo. Tocaban as gaitas, pero tocaban o tambor. Un tocou o tambor e outro tocou o bombo. E outro tocou a bandereta. Mire, empezamos a tocar. Aquelo agrupouse a festa toda ali, Eu vigilaba, subíanse, uns por os outros, que é ese? É Fonsagrada, é Fonsagrada. Digo máis, e a certo, vai collendo todo, eso non poñáis. Non quero ver tal, que me estou enfrentando, non quero ver eso, non debería dicilo eu xa. Moi ben. Ala, vamos para a nosa casiña. Que cenades? Pois, atrás do que comemos, Home, de postre, foi postre, mazás, Home, aveas. se queremos comer unha fruta polo día naide nos quita, non sabes? Claro que comemos, máis que... Pero atrás da comida, pois, collemos unha caixa de mazás, claro, pois, comese cesto. É como Bueno, pois casi que é verdade, No, dime a verdade. Sí, hombre,
Plantáchelo ti? Plantei no eu, sí. Trouxera unha cariña de fumar así, que me deron o meu xenro na Coruña, e puxen aí lo ves. Precioso, Eu traigo todo ali, que ele ten unha guarda de fruta. Traigo ali os enxertos se enxertar. Enxertos, e xa che enxerei todo por aí que teño enxertado ali na outra horta. Xa verán que teño enxertado ali. Bueno, todo, está todo pola miña mão. Ese mismo de arriba enxertei no eu tamén. Ese é a Golde. Pero este año colleu menos. Ali hai unha pequenucha que aquela é brava, vai brava. Que ten que ter así un bon tempo aquí? Que é o que lle dá esta terra, o clima? Que é o que lle dá as plantas, a fruta? Bueno, o terreno é moi bon, o terreno é bueno. E despois isto é moi caliente, moi soleado. O que peligra moito isto ainda corre ben para arriba, ainda está un pouco en alto, e as xeadas, sí, a fruta que vende cedo, ven unha xeada, apaña, xa se queda para aquel ano, xa non hai. Pero este año veu moi bon inverno, e non viñeron xeadas case nada. Entonces, pois, hai fruta. A ver, veña usted aquí, dígame eso. Axúdalle algo na casa, a ver, como é? Axúdame pouco. A mañá levántase, Está moi queixosa, sale por aí, vouche para tal sitio. Vouche para a leira ou vou aos estrumes que ten colleito aí adiante. E marcha, eu quedo ben sola, porque eu fago por ali o que me parece, ala. Hombre, claro, como ande o burrín para diante, xa está. Anda todo ben, verdad? Claro. Ai, Mirki. José, Dime, e que tal se vive aquí? aquí vives bien. Ui, como reis. Bueno, hombre, aquí vives, sí. Sí, hombre, habendo salud, aquí estase ben. Sí, Estando xuntos? Estando xuntos, pois mellor. Aquí habendo salud, pois vívese ben, hombre. Sí, hombre. É un pueblo moi tranquilo. Isto aquí, Non hai ruídos, xa ves, non hai ruido de coches, non hai ruido de outras cousas. É un aquí pueblo moi non hai tranquilo. maquinarias, non hai... Bueno, aquí estase ben, hombre. Vai, con tranquilidade, vai. Para nós, pos viejos, é mellor. Porque eu vou, por exemplo, algúns días aí para a Coruña, veño mareado dali, xa estou rabiando para marcharme. Porque ali coches para un lado, coches para outro, aquilo que rumba aquela máquina, cala, hombre. Rañen os fillos con el, que ven para casa, eu quedo ali. Esta quedase máis Eu quedo ali. Esta naille máis aquelo. Eu non, eu estuve aquí moi... E isto sin química, non? Dime. Digo que isto non vai con... Isto vai todo sin química, ou... Sí, Sí, isto no, aquí sí. química non, que va, nada de eso. Nos a fruta non lle damos. No, a fruta non, aquí non botamos nada de química. Aquí teño un pumar que está moi chulo, Ten unha carga que baixa ao suelo aquí. Como? Ten unha carga que baixa ao suelo, fíjate. Deixa ali co collar a cámara. Mira para aquí como está, Pero é mazás, Que hai no suelo. Digo, temos que ir a apañalas, Isto é monda, mira para aquí. Baixa ao suelo, fíjate. Sí, madre. Está doblado. Sí, hombre. Pois tedes que empezar a darlles uso ás mazás estas, porque... Sí, estas ahora, Madre, mira. hasta ahora non che pasaban, Que eu xa mirei un destes días non pasaban, para maduras non pasaban aínda, Pero agora si vamos collelas e botámonos en caixas. Lá temos fruta casi todo o inverno. Sí, hombre. Que fruta tedes aquí? Aquí temos a Goldi e a Reineta. Hai varias, depois hai outras, as verdiñas, lhes chamamos nós. Hai outras moi rojas, teños ali na aira, xa as veremos. Está precioso tamén. Esta é boa terra, non, para a fruta? Sí, hombre, isto é bueno, isto é moi caliente. A fruta quere calentura. Sí. Se leva bundas. Sí, no, aquí hai fruta, sí. Está o suelo cheo delas. Está bueno, claro. Esta fruta é... Digo, así para... Habitualmente...
Aquí nos pregunto. Sí. Podes ir, colles aquel pimento, entra por ali, pasa. Aquí vai a muller coller agora uns pimentos para a noite. E vou levar uns pimentos. Estas daqui que está tirada, estes son mira. pequenos. Esta daqui que está tirada. Mira. Ai, sí. Collemos ali algo. Pero ora faise vello. Esta hora xa hai que arrincar todo. Aquí hai nabos que labrei, que era onde tiña as patacas. Que non son noces. E esos son nogales, son nogueiras, panoces. Están moi guapas, ten moitas este año. Sí, ó. Aquele é o galleiro de uvas. Ya que elas son as uvas, o galleiro de uvas. Hai fruta un montón. Sí, hombre, tú mira para aquí como está isto. Non é bon que se adelanten as cousas, verdad? Bueno, en certos casos, claro que non. Porque se a fruta ven máis tarde, non peligra. Non peligra haber unha xeada que a colla. Pero eso tamén pasa aquí porque a Fonsagrada, o clima aquí é... Ai, claro, Igual que o home, aquí, claro, en é inverno. frío, é moi frío. Este pueblo ainda é moi soleado, ben ves que sale o sol aí, e dache todo el día casi. Ahora Fonsagrada non hai que compararlo, non hai que comparar isto con Fonsagrada e Fonsagrada con isto. Fonsagrada é un sitio moi frío, Fonsagrada. Hombre, está moi alto. Pasa de 1000 metros arriba, 1000 cego, anda aí. Claro. E aquí non. Ahora aquí non, aquí está a pouco, aquí está, non sei, está o río abaixo. Ese é o río xa ese. E vai un río bastante grande. Vides os dous, así habitualmente, cando vides coller fruta? Sí, é como cuadra, pois vimos casi os dous. Outras veces viña o solo. Bueno, é como cuadra, eso, depende, pero sí. Mas ben os dous, claro, porque máis fan 4 maus que 2. Creo que estou facendo os meus labores na casina. Isto ten que tamén facer a comida e algo de limpeza por aí, pois tamén lle chega o dela, claro. E usted axúdalle? Eu moi casero non son, Eso xa o digo por diante. Moi casero non son, non. Eu gustame máis afora.